Ola, que tal? Moi boas, benvidos a outra entrevista aquí en Atlántico TV. Hoxe, Marcos Calveiro, que tal? Como estás, Marcos? Hola, ¿qué tal? Encantado de estar con vos. Estamos aquí a presentar este novo libro que xa me sorprendeche dicindo que é poscolexios, só poscolexios. Este libro é exclusivamente pos nenos. Este libro nace, bueno, este ano estamos de 75 aniversario, unha colaboración polo noso 75 aniversario da Editorial Galaxia co Concello de Vigo. O libro vai especificamente para os centros vigueses. Foi un acordo co Concello de Vigo, presentámoslo outro día no Auditorio Municipal con unha chea de rapaces ali de centros de Vigo e co alcalde, coa presenza do alcalde tamén, e a ilustradora Mara Méndez, e se vai repartir, ou se está repartindo estes días de balde, nos centros de primaria, nos cursos superiores de Vigo, terceiro, cuarto, quinto e sexto. Porque aquí, nunha galaxia viguesa, que explicas un pouco? Explicas un pouco a historia, explicas a eses entresijos de Vigo, ou que é o que se vai encontrar? A ver, é un libro que conta un pouco da historia da editorial desde 1950, pero claro, está pensado para rapaces, non lle vou facer darlles unha chapa incomprensible. E realmente o que fixemos foi coller como disculpa este dragón que se ve aquí na imaxe, un dos fundadores de Galaxia, Xaime Illa, o que é responsable do logo da editorial. Ele era abogado, economista, pero gustáballe debuxar, foi o que diseñou o logo inicial da editorial, a famosa rayiña coas estrelas e co libro aberto, e el fixo un debuxo naqueles tempos, en 1950, que é unha especie de serpe de 3 cabezas que se corresponderían con el mesmo, con Paco del Riego, con Ramón Piñeiro, que son os 3 grandes persoeiros fundamentais da editorial. Eu collín eso como disculpa e conto a historia dunha nena viguesa, Icía, pois que un día aburrida ali na Alameda descubre un dragón de pedra que recupera a vida e co que vai percorrer todo Vigo contando un pouco a historia da editorial e contando un pouco tamén a historia de moitas das esculturas que hai na cidade e que moita xente, porque non mira para arriba ou non se fixa delas, pois levan aí tanto tempo como a propia editorial, é dicir, algunhas levan 75 anos con nós, e se transita un percorrido, pois eso, pola cidade de Vigo. Evidentemente, como unha aventura infantil, pois hai un malo, ten que haber un malo, contra o que loita Icía, a nena e o dragón, coa axuda de todas esas esculturas que están presentes ou estatuas que están presentes na nosa cidade. Espazos recoñecibles que Sí, calquer neno pode entender, claro. Comeza na Alameda coas esculturas de Nogueira, que están un pouco ali escondidas entre a vegetación e que moita xente non se ven, visitan ao Sireno, evidentemente, visitan a outra escultura que está aí moi esquecida, pero cando pasamos polo edificio de Abanca hai un anxo gigantesco, o anxo do custodio do aforro, chámase realmente, e leva aí tamén desde a construción do edificio. Logo falan cos cabalos da Praza de España e logo rematan ao final co ferreiro da Praza da Industria, aquel home que está con martelo facendo unha pequena homenaxe aos asteleiros vigueses. E ese pequeno percorrido, unha pequena aventura pola cidade percorrendo esas esculturas. Tamén pode ser unha historia para adultos, que podes sempre aprender un Sí, montón tamén, da porque cidade. supoño que moita xente, pois, non... A ver, o Sireno é moi evidente, pero seguramente as esculturas da Alameda de Camilo Nogueira ou o anxo ese que está no edificio da Fundación seguramente non teñen moita constancia del por non fixarse. Normalmente miramos po chan cando imos pola cidade e non miramos para arriba e non levantamos un pouco a vista. Agora, falando un pouco da literatura, escritura infantil, xuvenil, estarás comigo que creo que son os nenos e os adolescentes os que realmente están a ler máis. Igual os adultos teñen que ler un pouquiño máis tamén. A ver, en relación por ir a datos simplemente económicos, a facturación do libro galego ano, o 40% prácticamente é de literatura infantil e xuvenil. Está moi relacionada tamén coas lecturas nos centros. Os rapaces, os seus profes de galego, recomendanlle lecturas e leen eses libros, pero sí, ademais temos grandísimas autoras e autoras, estean en Galaxia ou estean en outras editoras, que publican e se traduce a súa obra ao castelán, etc. É dicir, dos xéneros da literatura galega é un dos máis potentes, xa a nivel de autores, a nivel de premios nacionais ou a nivel dunha cousa tan tal, porque non deixamos de ser unha industria cultural de facturación. E aparte coas ilustracións que non comentei antes de Mara Méndez, que imagino que... Comentabas antes que era daqui, de Vigo tamén, o proxecto 100% de Vigo. Sí, ela de Vigo, bueno, eu levo aquí 40 anos, non son de Vigo, nacín en Vila García, pero, en fin, levo toda a vida en Teis, me gusta destacar o de Teis, que somos barrio independiente. Cando collemos o Vitras aínda decimos, imos a Vigo,
a xente di imos a Vigo, pero sí, é un proxecto plenamente vigués nese sentido, e Mara xa colaborou varias veces coa editorial, e ademais, como sempre os prazos da editorial son así, pois eu falo con Mara, e mira, Mara, mando o texto, podes ter as ilustracións nun mes? Traballa moi ben, rápido, e lee moi ben os libros, é unha fantástica ilustradora, e sempre para este tipo de proxectos que se saen un pouco fora do habitual, pois moitas veces recurrimos a ela porque é moi boa, e ten moi bo ollo, ademais, porque ilustrar un libro implica por parte do ilustrador facer unha lectura do libro. Non ten que ser fácil. Non é nada fácil, tes que escoller os personaxes que ilustrar, diseñalos, pensar nas escenas que vas a ilustrar de cada capítulo, e a veces o prazo que damos na editorial dun mes, pois é un prazo relativamente escaso, en eso Mara é fantástica. Agora, retomando outra vez o tema da literatura, eu quería entender un pouco que é o que diferencia a literatura infantil e juvenil coa literatura, digamos, de adultos. A escritura ou a sensibilidade creo que é totalmente diferente, imagino, non? En primeiro lugar, o que hai que decir é que é literatura. Porque hai moita xente que pensa que non é literatura, que son contos para nenos. É unha literatura das máis complexas de facer, porque o teu público é un público moi determinado. E claro, tes que ter en conta ao público en que te dirixes, neste caso. Non é o mesmo dirixirte a un neno de 7 anos que a un adolescente de 14 que está nun instituto. Os niveis de lectura e como tes que escribir. E logo hai outra cousa. Non hai lector máis crítico que un rapaz. Non se cortan un pelo. É dicir, se ti vas a un centro a dar unha charla porque leron un libro con eles, non se cortan un pelo a hora de ser honestos e decir se realmente o libro lle gustou ou non. Moitas veces outra xente, en fin, por aquilo de quedar ben contigo, sí, gustoume, tal, pero se non se cortan. Se non lles gustou ou lles pareceu aburrido, cho din a primeira. E se atopa unha palabra ou unha gralla que non está correcta na páxina 57, rapidamente abren o libro e din aquí na páxina 57 hai unha gralla porque falta unha letra. Fíxanse, moitos son lectores moi críticos. E realmente dentro da literatura galega, pois, dende sempre, ademais, históricamente, un dos xéneros máis importantes que temos é a literatura infantil e juvenil. Temos un montón de premios nacionais, os autores galegos tradúcense constantemente ao castelán e outras linguas do Estado español, incluso a linguas europeas, é dicir, que é un dos campos de acción. Eu fundamentalmente procedo da literatura infantil e juvenil. Teño libros de adultos, pero fundamentalmente a miña produción é da literatura infantil e juvenil. Leva soando moito os autores galegos no tema da literatura infantil e juvenil, iso sí que é verdade, xa leva moito tempo. Sí, a ver, desde Paco Martín, Premio Nacional, Agustín Fernández Paz, Fina Casal de Rei, por falar das xeracións que son un pouco maiores, Xavier Puente do Campo, para chegar a Ledicia Costas, ou xente máis nova que está publicando agora, sí, hai unha gran tradición. E ademais porque, a ver, as grandes editoras en castelán que publican literatura infantil e juvenil tamén teñen divisións que publican eses mesmos libros en galego, en euskera, en catalán, é dicir, que o salto sempre foi moi doado para os autores galegos. Que importante, sí. Cando entrar no mercado en castelán da literatura adulta é moito máis difícil porque miran moitísimo menos para a periferia ou para outras linguas peninsulares oficiais do Estado. En cambio, na literatura infantil e juvenil sempre houve unha gran conexión. E aparte os grandes premios da literatura infantil e juvenil en castelán, como poden ser, eu que sei, o Ala Delta, o EDB, admiten orixinais en todas as linguas do Estado español. É dicir, que é moi doado presentarte eses premios. No Premio Planeta ou no Premio Anagrama non te podes presentar como obra en galego. Nos grandes premios da literatura infantil e juvenil que hai no Estado español admiten obras en todas as linguas do Estado, por eso o salto é moi doado. Tamén o talento, non olvidemos o talento da xente pero claro, ti podes ter talento e non tes forma de acceder a esas... Só a industria editorial galega non tes a posibilidade de dar o salto, é moi difícil, pero ti te podes presentar o a EDB, o a La Delta, ou a Barco de Vapor con obras en galego, o cal é unha gran ventaxe. Xa para rematar, sí que quería recalcar un pouco eses 75 anos de Galaxia que se din rápido, pero como pode... 75 anos, son moitos anos, Sí, son moitos anos, somos nestes momentos a editorial decana galega, a editorial naceu en 1950, en tempos moi difíciles para a literatura en galego, evidentemente, os seus fundadores, tanto Paco del Riego como Ramón Piñeiro, como Xaime Illacoito, hai que decir que son os verdadeiros heróis da nosa cultura polo seu proxecto, polo que fixeron, e para nós, claro, enchenos de orgullo eso, cumplir 75 anos. Foi un ano un pouco tolo, porque fixemos
un montón de cousas relacionadas co 75 aniversario, unha exposición, un premio para celebrar o ano, diversas actividades, sacamos unha colección específica recuperando libros destes 75 anos que había que destacar e recuperar do noso catálogo, e fixemos unha exposición que percorreu toda Galicia contando a historia editorial e que precisamente pecha o ano en Vigo e inaugúrase no edificio da Fundación o 4 de decembro, é un pouco o peche de todas as actividades deste ano. Anotamos esa fecha, entón, do 4 de decembro, e nada, por outros 75 anos máis, non? Sí, o sea, habrá que tirar. Encantado. Eu non os vou a ver, pero gustaríame que a nosa lingua siga aí no poleiro e que a nosa edición, tanto nosa ou de calquera outra editora, e dos libros en galego que non desaparezan das mesas de novedades. Efectivamente. Moitas gracias, Marcos, por estar aquí con nós. A vos, un placer. Graciñas.